Imos asistir a unha escena real de caza nocturna captada mediante cámara trampa. A protagonista é a velaiona común, unha rapaz nocturna habitual nos bosques de Galicia. A súa presa é un rato de campo, un pequeno roedor de hábitos nocturnos. A velaiona está perfectamente adaptada á caza na escuridade. As súas ás permítenlle un voo case completamente silencioso, mentres que o seu oído, moi desenvolvido, é capaz de localizar a presa polo máis mínimo ruído entre as follas. Non sempre a caza ten éxito. O rato conta tamén con mecanismos de defensa, como movementos rápidos e refuxio inmediato na vexetación. Máis tarde, unha manda de xabaríns remexe na follaxe en busca de alimento durante a tormenta.